creo que a final deste mandato, por moito que queira mudar esa opinión Compostela Aberta, a realidade é que se ti preguntas na cidade, a cidade resposta que a cidade está mal, que Santiago nunca estivo tan mal, e que Santiago necesita un obxectivo e necesita unha meta. E o señor Noriega non foi capaz de aproveitar esa oportunidade que tivo no ano 15 para traballar pola cidade. E, polo tanto, agora non é sorprendente que a opinión da xente sexa esa. Creo que tento facer ese análise con obxectividade, pero creo que traslado o que eu escoito. Nos abordamos as eleccións e a campaña electoral mirando aos veciños e as veciñas. Un compromiso cos santiagueses. Por iso, creo que fomos a primeira forza política da cidade que presentamos unha folla de ruta que consiste en acadar un Santiago capital, un Santiago cun plan estratégico, un Santiago cun obxectivo, cunha meta, cunha ilusión, recuperar a ilusión de ser santiagués. Ese é o noso obxectivo, aunar na candidatura do Partido Popular o voto de todos aqueles que queren un Santiago mellor, que queren un Santiago con ilusión e con futuro, que non están contentos co goberno actual e que teñen claro que votar a Martiño, votar a Bugallo, votar a Goretti é votar a máis do mesmo. A partir disso, nos pedimos esa concentración do voto no Partido Popular, porque eso sería o voto útil, o voto necesario, o voto que miraría por Santiago. Pero respectamos, obviamente, a decisión de voto de todos os veciños e de todas as veciñas. Tamén temos as nosas liñas vermellas. Nos non pactaríamos nunca un partido político, que non existe en Santiago, por certo, pero que non representa o que nos desexamos para a nosa cidade e tamén para Galicia e para España, como é Vox. Sí que non teríamos ningún inconveniente en pactar con Ciudadanos, porque Ciudadanos é un partido conformado con moita xente que estivo no Partido Popular, xente que no seu día votou ao Partido Popular e agora está decepcionada, pero volvo a repetir, non só que pedimos a eses cidadáns e que pensen que dous concelleiros ou un concelleiro de Ciudadanos significaría 4 ou 3 concelleiros do Partido Popular. Sempre traballei co obxectivo de gañar e de gobernar. Creo que teño unha débeda coa miña cidade. Non tiven tempo no ano 14-15 para facer o traballo que estou afeito a facer cando teño unha responsabilidade pública. O Partido Popular, sendo realista, pretende, insisto, gañar e gobernar, pero como calquera empresa, como calquera proxecto, temos os nosos obxectivos. Nesta vida hai que ser ambicioso. E nos temos un referente. O referente foi o resultado electoral das eleccións autonómicas de 2016, de setembro de 2016. Lembro que daquela, presentándose á Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, se trasladamos o resultado de Santiago de Compostela, é dicir, se esas eleccións foran eleccións municipais, o resultado na nosa cidade sería que o Partido Popular acadaría 14 concelleiros. É un reto difícil, probablemente imposible, pero é o obxectivo que temos, puesto que se algún veciño, alguna veciña, naquel mes de setembro de 2016, depositou a súa papeleta co voto ao Partido Popular a Alberto Núñez Feijóo, pois quere decir que está en condicións de votar ao proxecto político de Agustín Hernández para Santiago de Compostela, porque o meu proxecto político para Santiago de Compostela ten un referente, e é o proxecto político de Alberto Núñez Feijóo que eu tiven a honra de compartir durante casi 5 anos da miña vida. Polo tanto, ese é o noso obxectivo.